máis algo de que estamos coa valoración dos orzamentos da Xunta. Tempo teremos para facer unha roda de prensa máis metódica sobre o que supón as inversións en Vigo que nos estamos a evaluar e, sobre todo, a comparar coas execucións de outros anos para quitar moito desa teima orzamentaria propagandística do Partido Popular cando chegan os procesos electorais de anunciar cuestións que logo non se executan. Sí que hai unha cuestión importante, e además creemos que é importante porque ten que ver co desenvolvemento urbanístico de Vigo, coa historia do urbanismo máis recente en Vigo e co futuro do urbanismo en Vigo, se esta modificación da lei do solo se leva adiante, unha modificación do solo que ten que ver con os aproveitamentos lucrativos, e con ese 10% que se quedan nos concellos. Eu logo falarei de algúns casos concretos que afectan en Vigo, sentencias judiciais como son as torres IFER e antigua unidade de execución Unión Cervecera, pero sobre todo informarvos de unha das cuestións que máis que nos preocupa na Marea de Vigo, por eso queríamos que estivera hoxe aquí Antón Sánchez, que é viceconcelleiro do Grupo Común da Esquerda, pero que ademais é o deputado que levou todas as cuestións relacionadas con o urbanismo durante toda esta legislatura, pero tamén nos tempos das legislaturas anteriores con AGE. Se máis deixo con Antón para explicar precisamente isto que vai non en sin orzamento, pero sin a lei de acompañamento da Xunta de Galicia. Ben, bons días. Pois moitas gracias a Marea de Vigo, Rubén e Oriana por convidarme a vir a falar dunha cuestión que afecta a todo o país, pero afecta tamén especialmente a cidades como Vigo, e despois explicará Rubén. Cos orzamentos acompáñanse sempre unha lei de medidas fiscais administrativas que se coñece máis comúnmente como lei de acompañamento, na que neste caso se modifican 25 leis, moitas delas modificacións trascendentais. É unha técnica legislativa a que acude moito o Partido Popular para introducir cambios pola porta de atrás sin o debate necesario. Neste caso chamamos a atención a unha modificación da Lei do Solo, Lei 2/2016 do Solo de Galicia, por lo tanto, en vigor dende hai 3 anos só, que xa en 3 anos ten 6 modificacións trascendentes, o cal indica ben as claras a continua improvisación do Goberno Feijóo, e non só a continua improvisación, sino que o Goberno Feijóo traballa ao dictado dos intereses dos promotores, especuladores inmobiliarios e das peores prácticas urbanísticas pois que levaron ao estoupido da burbulla inmobiliaria coas consecuencias que todos coñecemos. Esa volta ao pasado, neste caso, tradúcese nunha modificación do artigo 21 da Lei do Solo, que significa volver ás peores prácticas na época da burbulla inmobiliaria, e que é a posibilidade de no solo urbano non consolidado e no solo urbanizable, en lugar da cesión obligatoria do solo para incrementar o patrimonio público do solo dos concellos, unha medida tan necesaria nestes momentos, pois os promotores, en vez de ceder o solo, poidan pagar con diñeiro ese 10% do aproveitamento tipo do ámbito de actuación. A monetarización que se chamaba esta práctica implica a renuncia dos concellos a aumentar, a enriquecer o seu patrimonio público do solo, que é un instrumento fundamental para regular o mercado do solo, o mercado da vivenda, e para dotar os concellos pois de solo suficiente para todo tipo de dotacións. Ademais, cas prácticas xa coñecidas de que isto dependerá da valoración que se faga dese solo, e sabemos que moitas veces esas valoracións teñense feito á baixa para beneficio deses promotores e permitidos polos concellos. Parecenos especialmente grave, pois nun momento no que se incrementan os desafiuzamentos neste país, especialmente grave no momento en que superan os 14.000 os demandantes e as demandantes
de vivenda con algún tipo de protección que hai no país. Só registrados no registro de demandantes da Xunta de Galicia hai máis de 14.000 persoas que están demandando unha vivenda de protección, máis de 10.000 delas de protección en aluguer social, porque son sobre todo xente moza que non ten ou non pode ter acceso cos precios do mercado libre a unha vivenda. Por iso digo que é especialmente grave en concellos como Vigo, que teñen un grave problema de acceso á vivenda, sobre todo da mocidade e dos colectivos máis desfavorecidos económicamente. Ben, pois nese momento no que ademais o goberno Feijóo paralizou completamente a construcción de vivenda de protección, e non é nada que inventemos nós, están aí os datos. Cando Feijóo chegou ao goberno galego en 2009 e en 2010 iniciábanse no ano 2010 2.900 vivendas de protección en Galicia, que era unha de cada 14 do Estado español, e no ano 2015 iniciábanse 5, no 2016 4, no 2017 5 e no 2018 12. O furgón de cola só superado por Ceuta, Melilla e as Baleares, a política de vivenda máis antisocial de todo o Estado español. Cando chegou o Feijóo, Galicia construíase unha de cada 14 vivendas de protección, agora unha de cada 15.000. Esta parálise non é inocente, non é fruto da incompetencia, da inoperancia, sino que é unha política deliberada, de entregarle aos promotores privados a política de vivenda. Claro, cando hai un registro de demandantes no que aparecen 14.000 persoas, neste país inicianse 5, 4 ou 12 vivendas, pois nos creemos que renunciar a que os concellos que tamén teñen responsabilidade na política de vivenda pois non incrementen o patrimonio público do sol, nos parece pois non só unha irresponsabilidade, sino unha política que atenta contra os dereitos fundamentais das persoas. De iso estamos falando, eso que queren modificar pola porta de atrás, para que non se saiba, para non informar, moitas veces tamén co beneplácito de gobernos que tampouco fan esa política de vivenda. É importante facela en lugares como Vigo, porque en Vigo hai problemas de vivenda, sabedes ben que hai casos nos que hai desafiuzamentos, nos que a alternativa habitacional que se lles ofrece a xente de Vigo quedan a máis de 100 km, porque non hai vivendas públicas suficientes na cidade, moitas veces, e, por lo tanto, nos parece grave que neste momento de incremento dos desafiuzamentos en Galicia, pois se tomen estas medidas. Nos parece tamén grave outro tipo de modificacións, pero que non é o xeto desta rolda. E, por último, tamén decir que recentemente tense publicado a conta xeral na Xunta de Galicia e queremos resaltar que nese momento onde hai anualmente 2.500 desafiuzamentos en Galicia, segundo datos do Consello Xeral do Poder Judicial, o programa de acceso á vivenda da Xunta de Galicia tuvo no ano 2018 menos do 1% de execución orzamentaria. 33.000 euros de 6 millóns de euros orzamentarios, o cual, xunto aos datos que antes di de vivenda de protección autonómica e os datos do programa Estrela do señor Feijóo para a mobilización de vivenda galega, no que concederon nese mesmo ano 2018 dúas axudas en toda Galicia para incorporar a ese parque de vivendas a través da mobilización da vivenda galega, pois fai que pidamos a división da Conselleira de Medio Ambiente e Vivenda. Unha absoluta falla de respeto por esa xente que non ten posibilidades de ter unha vivenda, xa non digamos para esa xente que se queda na rúa por culpa de políticas como esta que só buscan o beneficio dos promotores. Os datos non teñen comparación en todo o Estado en canto á ineficiencia e a falla de vontade de políticas de vivenda, e por lo tanto pedimos a súa división. A miña parte
Pois nada máis. Sí, moi brevemente, porque queríamos ir como se isto fora a Universidade dos Casos Prácticos. Cando este grupo municipal chegou, se constituiu no Concello de Vigo, unha das primeiras demandas en materia de urbanismo, que ademais verbalizamos no pleno, pero tamén formulamos a través de preguntas e de solicitud de información, era revisar que pasou con ese aproveitamento dos grandes convenios urbanísticos que se centraron nesta cidade. Estamos falando da Unión Cervecera, que efectivamente son as Torres Eiffel, estamos falando das unidades de actuación como a Punta Pinos, Vista Alegre, Plaza de América, Rosalía de Castro, é dicir, en todas estas actuacións non está acreditado que ese 10% do aproveitamento do solo, ben a través de edificabilidade, pero ben tamén no caso de vivenda, pode ser perfectamente o 10% das vivendas do ámbito, non está clarificado onde está. Que pasou con ese 10%? Estamos falando de centos de miles de metros cuadrados, estamos falando de centos de vivendas, estamos falando de patrimonio inmobiliario que podría perfectamente completar pois esa dúcia aproximadamente de vivendas que hoxe en día ten o Concello de Vigo a través dos seus servicios sociais para facer fronte pois ás situacións de emerxencia social, pero tamén para facer fronte, por exemplo, á situación de violencia de xénero de mulleres que teñen que ter pisos de cobertura tutelada. É dicir, eso que outros concellos teñen, o Concello de Vigo non o ten. E non o ten porque alcaldes de todas as cores, durante os últimos, sobre todo 30 anos, a partir de que se generalizan esa fórmula do convenio entre a administración e o promotor privado, decidiron ou malvender ou non executar, que é o grave. No ano 2015 o concelleiro de urbanismo do Concello de Ourense foi imputado precisamente por un acordo plenario que decía, acordo do Partido Socialista no pleno, que decía que se regalaba o 10% do solo aos promotores inmobiliarios e que o Concello non exercía ese aproveitamento lucrativo. Estos son centos de vivendas, patrimonio de todos os vigueses e as viguesas que desapareceron pola xestión do Partido Popular, do Partido Socialista ou do BNG, que dedicou a cada un deles. Os aproveitamentos lucrativos non se executaban nesta cidade como se fora unha cousa normal. Pero que chegou tamén unha sentencia das Torres Eiffel na que Adif, que era tamén un dos propietarios do solo onde hoxe en día temos as torres do clube financiero, sí que reclama ese 10% e a xusticia lle dá razón. E, efectivamente, vostede Adif, como propietario de unha parte dos terrenos, tiña que ter o 10% de aproveitamento. Curiosamente, o Concello de Vigo e a Xunta de Galicia, que tamén podrían ter executado ese 10%, non o fixeron, e foi unha das reclamacións que moitísimas veces no pleno citamos, que Marea de Vigo pide que se solicite o 10% dos aproveitamentos lucrativos, donde non está claro que non se fixera, non? O día a propia sentencia que hai unha falla de acreditación sobre la efectiva cesión del 10% de aprovechamento urbanístico al Concello. Sentencia judicial en firme sobre as Torres Eiffel, que este alcalde decidiu que non nos iba a contestar nin a concelleira de urbanismo. E que significa isto que hoxe denunciamos aquí? Pois, por exemplo, nos temos un ámbito aquí ao lado, ahora mesmo en obras, que se chama o barrio do Cura, na que o Concello ten o 10% do aproveitamento lucrativo, que este grupo municipal pediu que ese aproveitamento lucrativo fora en forma de vivendas, precisamente para paliar isto que di o compañero Andón Sánchez, que en Vigo non temos ninguna soa vivenda de titularidade municipal para facer fronte a estas cuestións. Ese 10% dun ámbito de 400 vivendas, se ese aproveitamento o trasladáramos os dous tipos de sós, o urbano consolidado o urbanizable neste caso, estaremos falando dun montante importante de vivendas. Que pasa con esta lei agora? Pode haber unha decisión a partir de que esta lei entre en vigor, que entendo que vai a ser despois de aprobar os orzamentos, que o Concello de Vigo con esta lei diga, bueno, pois eu vou ben que me dé diñeiro, que sabes que a Caballero a súa liquidez cada vez está máis en entrevito, porque parece que fai falla un diñeiro ata das cousas máis sinxeras do mundo, e que decida que os promotores Barrio do Cura e SLU pois que lle entreguen pasta a cambio de ceder ese 10%. Isto é gravísimo para unha cidade como Vigo. Isto é gravísimo para unha cidade donde hai 4.000 demandantes no registro de vivendas da Xunta de Galicia, todos ou a gran maioría non para adquirir unha vivenda en propiedade, senón unha vivenda
en alugueiro con opción a compra ou directamente en alugueiro. Non vai haber ningún tipo de declaración por parte do goberno local de que se oponga a ese tipo de actuación. Vai haber un silencio, espero que non das tres forzas políticas, porque todas e cada unha das que eu citei, en algún momento deixaron de exercer ese 10% ou non sabemos moi ben se o monetarizar. E logo está unha cuestión, que é a arbitrariedade de todo isto. A un promotor, sí, acepto vender, a outro non, a outro sí, a outro non. É dicir, ante un convenio urbanístico que firma unha administración e un promotor privado, a la carta vamos a decir de quen recibimos diñeiro, de quen compramos ou de quen exiximos un terreno, unha edificabilidade de unha vivenda. Non nos parece que isto é gravísimo e, desde logo, nun momento de redacción do Plan Xeral de Vigo, os convenios que se firmen ligados, para nós o máis importante, o convenio do Barrio Cura, terían que brindar que o Concello, baixo ningún concepto, o Concello de Vigo vai a facer o que di esta lei de acompañamento. O Concello de Vigo vai a exercer ter o seu patrimonio público inmobiliario, incluso como fan moitos concellos, que non piden ni siquiera vivendas, piden o terreno para edificar eles como promotores públicos, a través, pois, os que teñen a sorte de ter unha empresa municipal de vivenda o soen facer, e son os concellos, os promotores, que fan bloques de vivenda, caso de Barcelona ou caso de outros concellos que así o fan. Para non ser grave, e vamos obviamente a dar traslado ao pleno cando isto está aprobado, porque queremos que os convenios, o Barrio do Cura, pero todos os convenios urbanísticos que se fagan en Vigo, repercutan en que o Concello de Vigo teña un parque público de vivenda ou patrimonio inmobiliario que, por certo, se está mal vendendo e liquidando a entes privados precisamente por ese afán recaudatorio do Concello de Vigo, que necesita moito diñeiro para pagar as vergoñas como o Auditorio Mar de Vigo, os 5 millóns de euros recaudados pola venta de patrimonio municipal, pola venta das 23 vivendas de Rosa de Castro, foron empregados para pagar a débeda despois de quebrar a UTE, ou incluso pois, algunhas sentencias judiciais que se están pagando con diñeiro obtido pola venta de patrimonio